A súa localización, Rocío, non se decide o chou, de acordo? Para situar unha parada de bus hai que responder a unha combinación de criterios técnicos, criterios de seguridade e tamén criterios de servizo á cidadanía. Entre os máis importantes están a proximidade ás zonas habitadas, a presenza de centros educativos ou centros sanitarios ou tamén centros administrativos e tamén o número potencial de usuarios, pero tamén se analizan cuestións como a visibilidade da vía, a existencia de beirarrúas ou non, a iluminación da zona, o espazo necesario para que o bus poida parar con seguridade e tamén o impacto que esa parada pode ter sobre o tráfico. No caso de Galicia, tamén se ten en conta a dispersión da poboación. Moitos núcleos de poucos habitantes están separados por varios kilómetros, polo que se debe buscar un equilibrio entre achegar o servizo o maior número de persoas posible e tamén manter uns tempos de viaxe razoables. Agora ben, en San Cibrao das Viñas, efectivamente na provincia de Ourense, están indignados porque un cambio de parada din que supón un grave risco para eles. Pero como foi ese cambio, Alba? Pois eles consideran, Bernardo, que o cambio foi a peor, porque neste tramo a estrada é moito máis estreita, non contan cunha beirarrúa, nin con paso de peóns e, ademais, nesta nova localización, suprimiron a marquesiña e cambiárona por este simple cartaz de autobús. Vou comezar por aquí con Andrea, porque parece que as medidas de seguridade non se cumpren ben. Non, hola, bo día. Nada, como podedes ver, pois a nova parada pois non é nada boa para a veciñanza. Non hai un paso de peatóns, non hai unha marquesina, o día que choiva, pois, mira, bueno, aquí ven o autobús, xusto está chegando o autobús. Vamos a ver como fai a veciñanza para coller o autobús. Mirade que a distancia entre a estrada e o autobús é mínima, aquí non hai beirarrúa, non hai paso de peóns, e como dicías, Andrea, ímolo comentando, as condicións meteorolóxicas, cando empeoren, vai ser un problema. Exacto, tanto a choiva como o sol, sobre todo a xente que se hace moito da noite. Hoxe os días fanse máis tarde, as noites fanse máis tardes, pero claro, en pleno inverno, cando empecen as choivas. Tamén nos fixamos que o autobús tivo que parar no medio da estrada. No medio da estrada, mira, se vedes pa lá, o autobús está ocupando pois o carril. E agora como ten que facer para xirar? Agora vai coller pa baixo, vale, porque este vai dirección pa Ourense. Pero cando ven de Ourense dá a volta, onde vedes o stop, métese cara acá. Entón, fai todo este recorrido, chega ao hotel Ourense e dá a volta no aparcamiento deles. E volve pa baixo. Unha manobra tamén, dende logo, complicada. Voulle pedir tamén por aquí, porque esta é unha parada esencial para eles. A do polígono de San Cibrao, aquí collen o autobús moitos traballadores. Moitos traballadores, xente maior, pois a miña veciña, miña nai é unha delas, é unha muller que lle costa camiñar moito, e acaba de ver ben como para o autobús, onde para, no medio da carretera, isto cheo de pedras, sin nada que tapar. Para a xente como súa nai, con mobilidade reducida, tampouco é sinxelo. Nada, xa lle costan andar a pobre, pois imagínense andar moito máis, ora no brao, con calor, no inverno con frío, con chuvia. Moitísimas grazas aos veciños de San Cibrao das Viñas por atendernos esta mañá no termómetro e mostrarnos o seu estupor ante este cambio de localización e supresión de marquesiña. Xa vistes como ten que manobrar o autobús. Dende o programa puxémonos en contacto co Concello de Ourense, que preferiu non dar resposta, e co Concello de San Cibrao das Viñas, que non está moi de acordo con este cambio.